de medio rural. Primeiro punto do orde do día, acta anterior, correspondente ao ordinario do 18 de abril do ano 2018. Alguna cousa que resaltar? Entendo que damos a aprobada por unanimidade. Segundo punto do orde do día, moción do BNG a prol da retirada do proxecto de construcción da senda ciclopeonil en Reza. Ten a palabra don Ramiro. Moitas gracias, señor presidente. Hai unha problemática que eu creo que xa de sobra coñecida por todos a respecto deste proxecto, que é un proxecto da Consellería da Axencia Galega de Infraestructuras. Nos entendemos, logo de falar cos veciños e veciñas, que non se contou con eles e, de feito, pois hai un rexeitamento masivo tal como está plantexado o proxecto. Entón, nos o que pedimos na nosa moción é que se instara a Consellería de Infraestructuras e Vivenda da Xunta de Galicia a paralizar este proxecto, porque consideramos que é inapropiado e lesivo para os intereses dos veciños, e que se abra un proceso participativo que teña en conta as demandas da veciñanza e permita mellorar a seguridade viaria no pobo de Reza, porque, como digo, aí na exposición de motivos ben perfectamente explicado, entendemos que non existiu intención de participar ou de contar ca participación da veciñanza, e que agora mesmo os veciños están preocupados por este proxecto e que se debe paralizar, retomar desde o principio e chegar a un acordo con eles para realmente poñer en práctica algo que sea adecuado e que sea axeitado para o que reclama e o que demandan tamén os propios veciños. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Por lo tanto, procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Terceiro punto do orde do día, moción de Democracia Ourensana relativa a establecer un programa específico de axuda aos concellos para a creación, recuperación e mantemento de fontes en espazos públicos, así como o condicionamento coherente dos seus contornos. Ten a palabra don Armando. Hola, boas tardes, gracias, presidente. Dou por coñecido o contido da exposición de motivos na que se fala da importancia bastante obvia para todos nós, seguramente, das fontes, sobre todo nos ambientes rurais, e vou pasar a ler directamente a proposta. A proposta é que a Diputación de Ourense estableza un programa específico de axuda para os concellos para a creación, recuperación e manteñemento das fontes en espacios públicos, así como o acondicionamento coherente dos seus entornos, para garantizar o dereito universal á auga potable de calidade e promover o recreo, a cohesión social e o turismo, en base á argumentación desplegada na exposición de motivos. As axudas, entre outras, poderían ser as especificadas aquí na proposta: creación de fonte de auga potable onde non existan, recuperación dos entornos onde o vandalismo os haxa degradado, costear os estudios acerca da potabilidade da auga, que é dudosa en gran cantidade de fontes, potabilización da auga nos casos en que sexa necesario, ampliación dos entornos recreativos e creación de fontes ornamentais en áreas da función simbólica, socializadora ou climatizadora das fontes, así como calquera outra medida que os concellos fundamenten para contribuir a poñer en valor o uso as fontes públicas e os seus entornos. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Alguna intervención? Por lo tanto, procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Damos paso ao cuarto punto do día, moción de urxencia. Entendo que non hai, señor secretario. Por lo tanto, quinto punto, rogos e preguntas. Se alguén quere pedir a palabra. Sí, Ramiro. Teño unha cuestión que lle vou trasladar por escrito, pero, aproveito tamén para explicala. Refírese a base de aterrizaxe do avión en Vilanova, no barco de Valdeorras. Esta cuestión xa tratamos nun pleno, onde nos trouxemos unha moción. Tamén no debate do Estado da provincia, das propostas de resolución do Partido Popular é reforzar o compromiso da Diputación co territorio en materia de prevención de incendios e actuacións en caso de emerxencias, co seu esforzo inversor en infraestructuras cunha rede de superficies en terreos de titularidade provincial. A pregunta ou a cuestión é que pasaron desde a primeira iniciativa 10 meses, daquelas no pleno
neste caso foi o señor Anta o que interviu, o que fixo de portavoz defendendo a postura do grupo de goberno, decía que estaban previstas unhas obras que eran necesarias, que se iban a facer, e unha vez feitas, que se iba a recuperar os servicios e se iba a volver a poñer ali o helicóptero. Bueno, pois, despois de 10 meses, as obras aínda non empezaron, co cual estamos chegando outra vez á temporada máis crítica en cuanto ao tema de incendios forestais, e a base entendemos que non vai a estar operativa. Entón, a pregunta vai neste sentido. Queremos que preguntar se desde a Diputación se solicitou a Xunta que cumplira a súa palabra de arranxar as deficiencias para que abra base, porque é un territorio onde ten habido un número moi significativo de lumes e un tempo de reacción de 15 minutos, que é o que se tardaría desde esta base de San Xoán de Río, pode ser determinante. E tamén nos gustaría saber cuáles foron as xestións que se realizaron por parte da Diputación pois para que esta obra, que entendemos que era prioritaria, se fixera. Teño aquí fotos, non sei se o mellor se poden ver, son de hoxe por a mañá, e aquí non se dedúcese que hai unha base pois polo color da erva, pero aquí isto non parece base de helicópteros ni nada que se lle parezca. E desde logo obras non hai ninguna. Trasladei a pregunta porque gustaría meter unha resposta, se non é hoxe, pois para a seguinte comisión. Moitas gracias. Moitas gracias. Tomamos nota da pregunta. Se xa vai pasar por escrito tamén xa queda mellor redactada. Bueno, algunha pregunta máis? Ignacio? Si, eu primeiro, bueno, é un rogo, é que como é a de infraestructuras creo que corresponde aquí. Non sei se chegaría o escrito e polo tanto non o podo asegurar. Eu sei que si saliu do Concello, ou cando menos eu o firmei, pero para que o teña a ben neste caso, porque corresponde a unha infraestructura que nós vamos a demandar, que é o mesmo que dixen na anterior comisión. Non é o mesmo, non vai nese sentido, pero vai no seguinte. Bueno, primeiro, tal como digo sempre, o que non me gusta do funcionamento de calquer órgano ou calquer departamento da Diputación, o digo e o manifesto, é cando, digo con respecto ao meu concello, non con outras cousas, pero cando é no meu concello tamén me gusta decir as cousas, e polo tanto me gustaría que quedase claro os parabéns que lle dá o Concello de Ribadavia a vostede como presidente, neste caso como deputado delegado de cooperación, con respecto a dilixencia con que sempre se trata no plan de cooperación que temos entre o Concello de Ribadavia e a propia Diputación cada brigada de obras. Eso que vaya por diante. E agora, referíndome ao tema, en concreto é o seguinte. Outro día manifestaba a miña disconformidade e o meu malestar co tema do campo de fútbol, que ao final houve unha aprobación desa modificación orzamentaria e que eu xa dixen e manifestei, non me vou reiterar, que me parecía que non era de recibo por varias cuestións que para min non eran as correctas. Dito isto, nós fixemos un escrito dentro do Concello, e aí ven o rogo, para que se tome en conta a seguinte consideración, co ánimo de que a obra sexa, porque eu outro día falei con algún técnico desta casa que descoñecía, lóxicamente entendo que non ten por que coñecelo, e que me gustaría que se fixera constar aquí para que nos plantexamos o seguinte. Como a Diputación entendemos que é a que vai a poñer máis cantidade de cartos nesa obra, porque son cuestións obxectivas, vai a poñer 230.000 euros, cando menos, ya maiores, vai a ter que actuar ca propia maquinaria, porque non vai, os cartos solamente non van a chegar, pois eu, o Concello de Ribadavia, o que pide é que sexa a Deputación que, aparte de que asudique, como non tiñamos claro, pero eu creo que aí, como, digamos, entidade que ten que auxiliar os concellos e se fai noutro tipo de obras, nós o que pedimos é que a Diputación se faga cargo de todo o que conleva ese expediente. Nós poderemos a disposición, evidentemente,
os terreos que son propiedade municipal, que é un campo de fútbol, e o que pediremos é que, para maior agilidade dese expediente, sea a Diputación a que se encargue de todo. Porque senón nos podemos atopar con que nós temos que pedir os permisos pertinentes cando non somos os que elaboramos o proxecto, e, polo tanto, é un ir e vir que non ten moito sentido. Entón, para que sexa ca máxima agilidade posible, pois que sexa a Diputación a que faga todos os trámites oportunos, e que, ademais, nós lle ponemos a disposición non solamente os terrenos, sino os cartos, porque vía orzamentaria nós os temos a disposición, e porque hai outro problema añadido. Hai unha parte deses cartos, xa sei que é un pouco complexo, pero convén explicalo, que son aportacións que vamos a facer co plan provincial deste ano, e que, polo tanto, se se perdera para este ano, ou se non facemos o proxecto e non unificamos co proxecto total desa obra, pois nós en maio, entre comillas, teríamos que tamén ter un proxecto alternativo, ou ben se ese ou ben se outro. En definitiva, como é unha cousa bastante complexa, o que estamos é, primeiro, que se firme o convenio canto antes, porque non hai convenio. Entón, temos que ter un convenio onde cada parte pois asuma as súas competencias. En este caso, nos toca a nós poñer a disposición os terrenos e poñer os cartos que nos toca a nós. Estamos dispostos a cumplirlo e por eso manifestamos. Eso é o que quero que lle transmitan, porque seguramente ese escrito non lle chegou, pero para que teña constancia, supoño que lle pasarán a vostede. Digo porque de infraestructuras. Ao mellor, non sei se irá ao Departamento de Deportes, pero para o trámite me imagino que irá todo primeiro a infraestructuras. E por eso yo digo, vale, se calquer dúbida ten ou calquera historia, pode falar con nós e comigo, me chama e eu lle aclaro. Pero creo que é a mellor fórmula para todos, vale? Por eso digo. Bueno, tomamos nota disto rogo, eu supoño que unha vez recibido ese papel, todas esas cousas que vostede está plantexando, verás que plantexar no convenio, que é onde xa se pon quen licitará a obra, quen eso. Bueno, pois eso supoño que falaremos sin problema. Algún rogo máis? Alguna pregunta? Pois levantamos a sesión. Moi ben.